Nacido en Vilaseca en 1935, o profesor Isaac Alonso Estravís é o lexicógrafo máis importante que ten a nosa lingua. Licenciouse en Filosofía na Universidade de Comillas e en Filosofía e Letras e Filoloxía Románica na Complutense de Madrid. Diplomouse en Cultura e Lingua Portuguesas na Universidade de Lisboa e doutorouse en Filoloxía Galega na Universidade de Santiago de Compostela. Monxe en Oseira, na súa mocidade, de onde será desterrado por rebelde, Estravís percorreu distintos países e cidades antes de poder volver a se instalar na Galiza. Detrás do seu sorriso e dunha nada finxida modestia, atopamos o autor do máis importante dicionario galego en liña. Elaborado a marxe das institucións e da academia, a súa obra recibe milleiros de consultas diarias e é unha referencia fundamental para todos os países de fala galega e portuguesa. Conversamos con Isaac Alonso Estravís en Allariz, na casa da Fundación Vicente Risco, e deixámonos levar polo pracer da escoita. Na miña aldea, Vila Seca, todo o mundo falábamos galego. Entre eles, meus pais aínda utilizaban primeira feira, segunda feira, terza feira, cuarta feira. Despois, cando tiña 7 anos, foi cando comecei a ir á escola, porque non había, até aos 7 non podías entrar. E cando tiña 12, pois entrei no mosteiro de Useira, na provincia de Ourense, que eran monxes cistercienses, e entrei como oblato. Pero naquel centro, igual que noutros centros galegos, seminarios, casas de religiosas, estaba prohibido falar galego, porque era propio de paletos, de tontos, e o que había que falar era castellano. O método que se utilizaba no noso caso en concreto, era que unha persoa que falase galego, un rapaz, un alumno, entregábaselle unha moeda que se chamaba cadela, que era o equivalente a hoxe en día a 1 céntimo. Entón, o tipo que tiña a cadela, o que procuraba era facer que os outros falasen galego para entregarlla. Sobre todo, nos últimos momentos do día, se estabas en fila india ou se estabas en reunión, facíalle trampa ao compañeiro ou facíalle unha piscadela, porque automáticamente, cando se falaba espontaneamente, saíache o galego. Que pasaba? Que collías, daballe a cadela, e entón chegaba o momento en que, cando chegaba o momento de irmos a deitarnos, aquel que tiña a cadela, esa moeda, pois se a tiña, puñano de xoellos, cos brazos en cruz, até que lle parecese ben, entón deixaban. Había veces que incluso xa estaban roncando os outros compañeiros. O problema era exixir que falases castellano. Entón, eu cando tiña xa 17 anos, tendo en conta que na miña aldea se falaba galego e que no outro lado se falaba galego, que eu non tiña por que ser burro falando galego, pois decidín terminantemente nunca na miña vida falar castellano. Entón, incluso, houve veces que ali facía, incluso estudiaba gramática de castellano e demais, pero tiña sempre en conta o galego. Primeiro xa o descubrín estando en Useira, porque estando en Useira estábanse traducindo ao portugués do Brasil os libros de Tomás Merton, e as únicas persoas que lle pediron de revisar e ler os libros para dar o niquilosta, que é dicir que se pode publicar e que está perfeito, fun eu e un compañeiro, de maneira que líamos as obras de Tomás Merton e para nós era galego. Esa foi unha delas. E despois, máis adiante, as cousas tamén foron funcionando mellor. Cando estiven en Madrid estudando, pois, lóxicamente, tiña clases de portugués, pero os que me daban portugués a min, para min era igual que se fose galego.
e incluso se deu a casualidade de que unha das veces estivemos en Madrid reunidos discutindo ali toda unha tarde se galego e portugués eran o mesmo idioma ou non eran o mesmo idioma. Eu defendía de que era o mesmo idioma, saímos dali, íamos para o metro. No metro, na entrada do metro estaba un rapaz negro, e aí eu e unha sobrinha, e tan pronto como nos ouviu falar, xa empezou a dizer 5 escudos, quer dizer que para ele non éramos galegos, éramos portugueses. Despois xa deus o caso de ir un ano a Lisboa para facer un traballo sobre 4 textos galegos da Idade Media, 4 textos portugueses para ver as coincidencias, e entón aí xa non tive nada que facer, de maneira que cando cheguei xa me decidín a facer todo xa non na normativa oficial, senón xa en galego-portugués. Non no galego-portugués perfeito como eu fago agora, senón nunha cousa aproximada, máis ou menos o que hoxe se entende por normativa da GAL. Quer dizer que hai variantes na GAL, por exemplo, na son, escrévese con o se cedillado, o on, en cambio eu escrevo con cedillado, an. Ora, leo on, igual que no Porto non dicen na son, dicen na son. E o mesmo pasa no norte de Portugal, que as variantes que nós pensamos que son galegas non son galegas, son comuns a nós e ao norte de Portugal. Unha cousa é xa o sul, de Lisboa para baixo é o mesmo que pasa co castellano, que non é igual o castellano que se fala nas provincias castellanas, que en cada unha delas se fala de maneira diferente, que o castellano que se fala en Extremadura é menos o castellano que se fala en Andalucía. De maneira que, ás veces, incluso os mesmos andaluces non se entenden entre eles. Lembro-me de estar dando clases en Ferrol a uns alumnos a falarlle un pouco de como era o andaluz, porque lle estaba dando clases de castellano, e entón subir ao convoio que ia para Madrid, no meu departamento entrar en andaluces de varias partes, e resulta que eu tiña que estar co ouvido posto para entenderlos, porque uns falaban dunha maneira e outros falaban de outra, e entre eles mesmos tampouco se entendían. Entón, lóxicamente, nós o que temos que defender é que, falando coloquialmente, temos un sotaque diferente, pero é un sotaque que teñen en Chaves, que teñen noutro lado. Lembro-me de unha vez de ir comigo un sobrinho, leválo a Chaves e andar por ali polas loxas, andar por un lado, por outro, por aquí, chegar a casa, preguntar ao pai: Manoliño, é como falaban os portugueses? Dice, mi padre, falaban como a nós, entendíamonos de maravilla. Quer dizer que son preconceitos políticos que nós debemos de desterrar e hai que desterrar de unha vez por todas. O tratamento con nós foi que non te deixaban dar clases. Eu, por exemplo, no ano 84, daba clases no colexio Paulo VI da Rúa, daba clases de castellano e de galego. Eu nunca na miña vida aos meus alumnos lle dixen que tiñan que utilizar unha norma. Fui sempre respeitoso con eles. Incluso, cando daba clases na Universidade de Vigo a alumnos que ian para o magisterio, o primeiro que lles dicía era: ollo coas normas, o primeiro que tedes que facer é, cando chegades a un sitio, durante unha semana dedicarvos a ouvir como fala a xente e a partir de aí procurar falar como fala a xente e sobre todo cos alumnos. Non impor nunca ninguna norma, deixar liberdade. Teño unha rapaza que é moi amiga miña, primeiro porque eu a valoro e estimo, que é de cerca de Santa Mariña de Augas Santas da Pousa. É unha das veces a profesora, había unha palabra que ela usara e díxolle que esa palabra non existía. Entón, díxolle como? Dice, non, foi mirar ao dicionario chamado da Academia Española e a palabra non estaba nese dicionario. Dice, mire, busque no Extravís e verá. E buscou no Extravís e apareceu a palabra e apareceu todo. Entón,
A profesora o que fixo foi colocar no cuadro negro a palabra que aparecía no meu dicionario, os significados que eu lle daba, e entón foi un compañeiro da rapaza e dice, que iso está en portugués? Dice, como? En portugués? O meu grande amigo Isaac Alonso Estravís vive en Santa Mariña de Agua Santa, e eu estive na súa casa, e ele está traballando ali no computador de portugués, nada, ese galego puro. Quer dizer que hai que dar liberdade, e se soubese dado liberdade, e soubese ensinado o idioma como é debido, sen impor nada, pois, lóxicamente, hoxe a imensa maioría xa estaría máis ou menos vamos, dentro da nosa banda. E se non estaban, pois tampouco pasaba nada. No ano 86, no Río de Xaneiro, que había o acordo ortográfico, e ali fun eu, foi Fontenla e a muller de Fontenla, e entrevimos ali, pero non tiñamos voz nen voto. O que acontece é que nun momento dado estábamos os galegos, os portugueses, os brasileiros, os angolanos, mozambicanos, de Timor-Leste e de outras partes, nos entendíamos de maravilla, e nun momento dado, nun pleno, eu collín e tomei a voz e dixo, eu quixera saber que me diguen por que razón eu estou aquí como observador, como simple observador, porque son natural do país onde naceu a lingua para a cual estamos agora aquí preparando un acordo ortográfico. E entón, os portugueses quedaron un pouco xateados, os dos países portugueses normalmente contentos, e os brasileiros tiraron de acordo. Quer dizer que a partir de aí xa nós non actuamos oficialmente como membros observadores, senón que cando había que actuar, actuábamos, falábamos e interviñamos, e as cousas funcionaron normalmente como sempre. A cousa foi que eu quería facer un traballo comparando as variantes portuguesas e galegas, como dixen antes. Lóxicamente, naquela altura non había computadores, e entón, se querías, cuantas veces estaba repetida unha palabra, tiñas que escribir un montón de barbaridades. Cheguei a Madrid, encargáronme un editorial que traducise unha obra de Agustina Besaluís, a Sibila, La Sibila, traducina, e ao pouco tempo pasou por ali un señor que era Acal, que tiña un editorial, para o cual eu traducira tamén varias obras, entre elas o gran libro de San Cipriano, o Manifesto do Partido Comunista e outros máis, e entón pediume que quería un dicionario galego-castellano, ou castellano-galego. E entón dixenlle, non, eu se faga un dicionario galego en galego, pero, lóxicamente, eu necesitaba xente que colaborase comigo, porque para ser eu só era máis difícil. Entón falei con Xosé Luís Rodríguez, falei con Martiño Montero Santalla, faláronme de xente que podía colaborar comigo, fun a Santiago, estive na Coruña, falei con uns, falei con outros, e entón escollín un grupo de persoas para colaborar comigo. Pasou por ali por Madrid, viei Toledo, que era o que levaba as cousas de Galaxia, e dixolle que lle interesaba a Galaxia, pois publicar o dicionario. Entón eu fui falar con Piñeiro, Ramón Piñeiro, e dixolle que, claro, o dicionario non podía ser publicado en portugués, ou normativa portuguesa, porque era problemático. Entón eu puxo unha condición, e era que as entradas e o texto ia ser na normativa que se estaba elaborando, que era a da pre-autonomía, pero que, entre paréntesis, ia por como se escribía o galego na Idade Media. Entón, nación, entre paréntesis, aparecía na son. Ramón Piñeiro estivo de acordo, e despois, cando chegou o momento en que
en que a cousa ia ser publicado o dicionario en fascículos, despois en tomos, e despois resulta que nen en fascículos, nen en tomos, nen en nada. O que fixemos foi crear unha editorial, que é Al-Ena. Entón creamos a editora, eu, que levaba 2 anos sen cobrar nada, unha licenciada en Románicas, que era malagueña, que estaba no desemprego. Agora o único que tiña que era a muller do tipo que se encargaba das fotografías do dicionario, e un señor que era xubilado e era de Toledo, que foi o señor que puxo as 100.000 pesetas primeiras que nos fixeron falta para recoñecernos como se chama, a editora. Entón, publicamos os 3 tomos e saíron os 3 tomos no ano 86, foi o primeiro que saiu. Lóxicamente, na primeira semana, pois xa recuperamos, valeunos 20 millóns de pesetas. Na primeira semana recuperamos 5 millóns de pesetas, pero ao pouco tempo xa a Universidade de Santiago xa se moveu para que o dicionario non tivese saída, e despois houve dicionarios que se mal venderon porque o fotocompositor tiña dívidas e entón, en lugar de cobrar 25.000 pesetas, cobraba ao mellor 5 ou 6.000 pesetas e desa maneira salvouse de ir á cadea. E o resto, pois, encargueime eu de ir vendendo. Lóxicamente, facía un desconto, en lugar de 25.000 pesetas, vendíos a 20.000, e ao final, pois, terminamos tendo o dicionario en 3 tomos. Despois, falou comigo Sotelo Blanco, que era de Castro Caldelas, que lle interesaba un dicionario galego reducido, pero chegou un momento en que tamén me pedía que tiña que escrevelo na normativa oficial. Dixen, por aquí, nada de normativa oficial, ten que ser tal e como está. O único que vou facer é reducir o tamaño e pronto. E entón, despois de pasar meses e meses, aceitou que eu escrevese, e foi no ano 95 onde saiu o segundo o dicionario galego nun só volume, pero grosso. O dicionario primeiro tiña 95.000 entradas, o da Academia Española tiña 77.000. Despois, cando no ano 2005, no 1º de xaneiro de 2005, o metemos en internet, o que fixemos foi adaptalo ao portugués e meter máis vocabulario. De maneira que, en lugar de 95.000 entradas, actualmente ten 139.200 entradas e espero que antes de final de ano metamos vocabulario de aves de todo o mundo, vocabulario de un lugar de un concello chamado Paradela, que cheguemos a 150 e tantas mil entradas. Se o castellano se reducise ao castellano que se fala en España, que pasaría cos países hispanoamericanos? Leríamos a autores hispanoamericanos? Non. Se nós, hoxe, collemos e nos cinximos a Galiza, somos 2.600.000 persoas. Un libro aquí que se publica 100 exemplares non se vende durante un ano, a non ser unha cousa un pouco rara. Se, en cambio, un libro está escrito nunha ortografía común ao galego e ao portugués, pois tes as portas abertas. 2,5 millóns de galegos, 10 millóns e pico de portugueses, cerca de 200 millóns de brasileiros, angolanos, mozambicanos, de todas as partes.
E, por certo, actualmente pois, hai libros que se están vendo en todos os sitios. Por exemplo, o meu dicionario é un dos dicionarios que está sendo consultado por brasileiros, por portugueses, por angolanos, mozambicanos, incluso teño palabras no dicionario onde aparece unha palabra que non é portuguesa, pero que utiliza neses países cando falan portugués, e entón no meu dicionario aparece a palabra, pero aparece, por exemplo, se de Angola, Angola, e aparece a palabra que utilizan ali. E por que aparecen esas palabras? Porque pode darse o caso de que un galego estexa lendo un libro de un escritor angolano, se encontre con esa palabra e non a encontre por ningún lado. Vai ao meu dicionario e encontre esa palabra porque é unha palabra portuguesa, pero portuguesa de Angola. De outra maneira, pois pode chegar o momento en que se nos deixamos levar pola cousa oficial, o galego se fale cada vez menos, e chega un momento en que o galego se continúe falando en Portugal, falando no Brasil, falando en todos eses países, pero ao mellor na Galiza vai te a saber. Eu espero que sí, porque coñecín tempos peores, tempos en que, como dixen antes, tive incluso que facer cousas un pouco raras por falar galego, pero actualmente pois, as cousas mudaron e están a mudar, devagar, pero vamos para a frente. A Academia Galega da Lingua Portuguesa na Galiza, que é unha academia que está ligada con a Academia Portuguesa de Letras, por exemplo, tres de nós somos membros correspondentes da Academia de Letras de Lisboa e que traballamos conxuntamente con eles e eles tamén conxuntamente connosco. Quer dizer que as cousas actualmente, pois, quer dizer, temos problemas nas escolas, temos problemas na cousa do oficialismo, pero as cousas van mudando. De tal maneira que incluso eu podo comentar que hai 2 libros que están escritos en normativa galego-portuguesa que foron pagados pola Xunta. Lóxicamente, puxeron un xustificante que para mí non ten razón ninguna de ser, pero está aí o xustificante, pero os libros foron publicados e estánse vendendo estupendamente.